As vacas sempre tiveron un nome propio. A pinta, a gallarda, a amarela, a morena son algúns clásicos do nomenclator vacún en Galicia, pero este vello costume fuise perdendo pouco a pouco nas nosas granxas. Co paso do tempo, os nomes deixaron paso aos números. É a vaca 5988 da granxa Fonteboa, unha explotación do concello de Frades, onde teñen unhas 700 reses. Hai anos, a granxa era moito máis pequena, tiñan só 40 vacas e aínda seguían o vello costume de chamalas a todas polo seu nome. Claro, cando manexábamos volúmenes máis pequenos, eranos máis fácil atopar nomes, había Chenoa, Amarela, a Blanca, a Roxa, había de todo. Pero ahora, con 334 vacas en ordeño, 700 animales en total... A medida que as explotacións foron medrando e profesionalizándose, a tradición foise perdendo. Sandra, que traballa na granxa familiar, foi a última xeración en poñerlle nomes ás vacas da casa. Eu acórdome de poñerlle nombres das de Operación Triunfo, de Chenoa, Bet, Rosa... Era o que un pouco o que estuvera de moda neste momento. Pero bueno, ahora tamén as conocemos, o sea, ainda que van polo número, sabemos que a 84-86 pois é a que dá sempre patadas na sala, ou hai unha a 30-92 que sempre se deixa acariciar, ou conocémolas igual. Segundo un estudo da Universidade de Newcastle, as vacas que teñen nome propio dan máis leite que as que non o teñen, son máis confiadas no manexo e teñen menos estrés.